Benvidas a un novo vídeo. Para hoxe imos facer unha clase de cuadrupedia centrada en glúteos e pernas coa softball. Así que imos a probar. Empezamos en cuadrupedia, softball man dereita. Vale? Empurramos ben a softball coa man dereita para facer tamén a hipersión. Estiramos perna esquerda, vamos activando o abdomen. Brazo rola coa pelota cara adiante, o tronco baixa e ao regresar, perna se mete, pelota para adentro. Vamos alá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quedamos aquí, perna sube, baixa, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Circuliños aquí no sitio, 10, 9, 8, 7, embigo dentro, 4, 3, 2, 1, outro lado, 10, 9, 8, perna ben arriba para notar ben o glúteo, 3, 2, 1. Dende aquí a pelota se vai cara atrás, aprisionamos ben, facendo forza para que non se escape, e dende aquí abre o lateral, man esquerda sube, así que pequeno equilibrio, regresa e perna abre o lateral. 9, 8, 7, 6, pelota ben forte para que non se escape, 5, 4, 3, 2, e 1. E a lateral. Apoiamos dedas do outro pé, subimos a canciño e rebotes coa perna arriba, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, e a pelota vai para o noso pé esquerdo, para onde está o empeine. Dende aquí imos facer canciño plancha, a pelota rola con nós, ben diante e atrás, e ben diante e atrás, ben diante, atrás, 6, atrás, 5, atrás, 4, atrás, 3, atrás, 2, atrás, e 1, atrás. A pelota ven un pilín máis cara adiante, se apoia sobre a rodilla, corpo a plancha, pelota vai para fora e para dentro, como se a rodilla xonllo quixera tocar os cóbados. Cóbado esquerdo, pero coa pelota. 7, 6, 5, 4, 3, 2, e 1. E volvemos a canciño. Dende aquí imos camiñar co pé esquerdo cara adiante, elevamos o talón para encaixar a pelota xusto debaixo deste talón. De novo, tantea o equilibrio, porque imos subir o tronco cara arriba, vale? E dende aquí, ao mesmo tempo que flexionamos a perna dereita, os brazos suben arriba e baixa. Vamos alá. 10, 9, 8, 7, embigo dentro, 3, 2, 1. Dende aquí, pé dereito ben pa diante, pisamos con ambos talóns a pelota e baixa completamente, unha sentadilla profunda cos pés en paralelo e sube arriba. Vamos alá. 10, 9, 8, equilibrio, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rebotes aquí pequeniño, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, más ao chan, 4 puntos de apoio, pelota man esquerda,
Estira, perna derecha, detrás, cambiamos de lado. Primero rolamos cara adiante, perna, regresa. Rola, regresa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rebotes, perna derecha, arriba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Queda arriba, circuliños. 9, 8, 7, 6. Perna arriba. 5, 4, 3, 2, 1. Otro lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Regresa. Man esquerda colla pelota. A encaixamos detrás da perna, facemos forza. E de novo repite. Abre extensión coa man. E perna lateral. 9, 8, 7, embigo dentro. 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Dende aquí subimos a canciño, seguimos coa pelota. E rebotes arriba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pelota ben separa o empeine. A soltamos. E buscamos unha prancha ao mesmo tempo que a perna dereita ben diante. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pelota ben un pelín máis cara adiante por o xonllo. E de novo, perna busca os cóbados. Un lado e outro. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Volve canciño, perna dereita se ven pa diante. Encaixamos a pelota debaixo do talón. Coa outra man. Pisa ben, tronco arriba, estabiliza o corpo. E vamos alá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Volvemos a pisar con ambas pernas a pelota. E sentadilla profunda. 10, 9, embigo dentro. 8, 7, 6, 5, veña, 4, 3, queda pouco. 2, 1, rebotes aquí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4 puntos de apoyo. Colocamos a pelota entre as pernas, a altura dos xeonllos. Apretamos a pelota. Dende aquí, separamos as pernas do chan. E rotes arriba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lateral. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Centro, aprieta pelota. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Regresa. Muy bien. Ímonos tumbar boca arriba. E vamos a pisar a pelota
De novo cos nosos talóns. E vou facer glúteos. Eu creo que teño a pelota un pelín hinchada demais, pero bueno. Vale? Basculamos para que estea o corpo cómodo, de forma que elevar os glúteos pisando a pelota cos talóns. Esteas ben alineado. Empezamos dende abaixo e arriba. 10, 9, 8, 7, respira, 5, 4, 3, 2, 1, quedamos arriba, 10 rebotes a pequeniños, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, perna dereita, se separa do chan, mans tocan a perna, e ao mesmo tempo que a perna abre, brazos van detrás, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, e regresa, cambia, esquerda, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, volve, perna dereita, brazos arriba, perna sube, baixa, 10, 9, 8, 7, 6, 5, glúteos arriba, 4, 3, 2, 1, cambia de perna esquerda, rematamos, arriba, baixa, 10, 9, 8, 7, 6, glúteos arriba, 5, 4, 3, 2, 1, volven ambas pernas, últimas, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, queda arriba, 10, 9, glúteos activos, 7, 6, respira, 4, 3, 2, 1, regresa, vértebra a vértebra, controla a baixada, con suavidade, hasta chegar ao chan, colle aire polo nariz, exhala. Graciñas por acompañarme neste vídeo. Espero que vos gustara e vémonos no seguinte. Chao.